Eu estando labrando para un señor ali, non? Bueno, levantabas a mañán, como sempre, non? Lavabas como daquela maneira, que había que lavarse nunha palangana, que non había nada de todo eso. Tal, non desayunabas ni nada. Collías as vacas, o arado, e o carro, e tirabas para a finca, non? E un día fomos a labrar ali a un señor, vimos ao lado da casa do cura, vimos ao lado. E as vacas empezaron a traballar moi ben, pero iban a mitad do campo e as vacas non iban. Que non iban, non había forma de... Eu, darlle pau, nada, imposible. O cura na ventana, non? Claro, eu non o mirara. Pero empecé, unha vaca, tal, aquelas cousas que temos, non? Bueno, ao pouco empecé a traballar igual e tal, bueno. Entón, cando salía para fora, xa o cura pola porta para fora, e dicendo, Manuel, usted xa está confesado, verdad? Dixe eu, se usted estaba na ventana, xa estuvo co ir, todo que non fai falta, vai nada, demos a solución e fora. Non, nestas así, cousas que pasan, non? Outra vez tamén, tiñamos unha costumbre de ir a escutar as parexas, non? O que tiña novia, salía coa novia, iban a namorar e tal, e os que non tiñamos, pois íbamos a mirar o que les facían. E unha vez fun con un chaval, que era un poquinho máis vello que min, e dixen, Manuel, eles paran aquí sempre, métete debaixo destas vides que hai aquí, que eles sentense en riba das vides. E efectivamente, chegaron, sentarse en riba das vides, e quería salir, non era capaz. Foi imposible falar, hasta que mandei un golpe para arriba, tirei con eles e escapei. Pero nos facíamos así, cousas de queimar unha meda de palluzo, só chamábamos de palluzo, cando se encendía o fuego así nunha codilla, non? Un compañeiro pegou nas súas necesidades e puxose detrás da meda. Eu planto-lle unha meda, me cago en 10. Escapa o bicho, meda, para abaixo, caí dentro dunha poza a saltar.